Salmes. Boa tarde, compañeiras e compañeros. A esta mesma hora, noutras comarcas, miles de traballadores e traballadoras do noso país están a participar en concentracións e manifestacións convocadas pola Confederación Intersindical Galega. As nosas voces, xunto cas súas, constitúe un clamor incontestable que exixe unha mudanza radical das políticas sociais, laborais e económicas que nos permita recuperar os dereitos que baixo a cartada da crisis nos foron roubados. Unha mudanza que nos permita avanzar, sí ou sí, cara a mellora das nosas condicións de vida e de traballo con rumbo a unha sociedade sin explotación, igualitaria, xusta, radicalmente democrática, na que poder vivir con dignidade do noso traballo. Podería decir que con esta convocatoria volvemos á rúa, pero en realidade a CIGA, o sindicalismo nacionalista de clase que representa, hai moito tempo que non deixamos de estar nela. Facémolo dende a firme convicción de que o único camiño para conquistar as reivindicacións que para defender pasa pola movilización e polo conflito, nas empresas, nos centros de traballo e aquí, na rúa. A nosa forza, compañeiras e compañeiros, está en actuar como colectivo, como unha forza organizada. Por iso, frente a outros modelos sindicales que queren entrampar a clase traballadora defendendo o espellismo de que pola vía do pacto e da entrega, da concesión e do acordo imos lograr parar a ofensiva do capital en contra da maioría social que representamos as traballadoras e os traballadores, nos decimos que non é tempo de pantomimas, que non é hora de pastelear nin ca patronal nin co goberno. Non é tempo de negociar a nosa derrota, senón de impoñer coa forza da razón e da movilización a nosa victoria. A táboa reivindicativa baixo que convocamos esta nova xornada de movilizacións recolle medidas que son indispensables para comenzar a reverter desde xa a brutal precarización das condicións de vida e de traballo, o empobrecemento salarial e a continuada perda de dereitos sociais. No caso da nosa comarca, diante dunha situación marcada por un elevadísimo desemprego que amenaza con convertirse en crónico, mediante do continuado retroceso do nivel de ocupación, é urxente, prioritario, despregar medidas que garanticen o noso dereito ao traballo. En este sentido, afirmamos que é vital a reducción da xornada laboral a 35 horas semanais, así como a limitación das horas extraordinarias. Mas tamén, e antes de nada, que desde a Autoridade Laboral e a Inspección de Traballo se actúe de maneira decidida para garantir que se cumpren as xornadas reguladas e establecidas por convenio. Nun momento, compañeras e compañeras, no que moitas persoas non teñen acceso a un posto de traballo que lles permita obter uns ingresos, é incomprensible que a mitade dos traballadores e das traballadoras do noso país traballen entre 40 e 70 horas semanais, mentras que dous de cada 10 empregados e empregadas teñen xornadas por debaixo das 20 horas semanais, co agravante de que moitos deses excesos de xornada non son remunerados. Reducir a xornada laboral efectiva limitando ao mínimo indispensable a realización de horas extraordinarias, asegurando ademais que cada hora traballada sexa pagada, permitiría repartir o traballo existente e aumentar de maneira sustancial a ocupación. Compañeras e compañeros, combatir o desemprego pasa por poñer en marcha as nosas enormes potencialidades productivas. E no caso da nosa comarca, da comarca de Vigo, precisamos dun plano de reindustrialización que estimule a actividade productiva apostando no I, máis D, máis I e na diversificación. Mas tamén
vista a incapacidade do capital privado para reactivar sectores tan importantes como a construcción naval, é o momento dunha decidida intervención pública directa. Ao tempo, hai que atender a situación de emerxencia social que o desemprego de longa duración está a provocar. A metade das persoas desempregadas non perciben ningún subsidio ou prestación. Son milleiros os fogares no que hai, non hai ningún tipo de ingreso. E para dar resposta a esta situación límite, no que moitas familias traballadoras están baixo risco real de inminente pobreza, demandamos que se garanta o dereito ao subsidio por desemprego ás persoas maiores de 52 anos e a creación dun salario de inserción laboral que garanta os ingresos mínimos a todas as persoas que carezcan de emprego e que teñan esgotado o seu subsidio. É tamén esencial poñer fin á brutal precariedade do emprego existente, marcado por unha elevada temporalidade. O 96% dos contratos que se asinan cada mes son temporais, cunha moi preocupante predominancia dos contratos a tempo parcial a cambio de salarios de miseria que non aseguran a subsistencia e que provocan unha rotación descomunal nos cadros de persoal. Por iso, compañeiras e compañeros, entendemos que é fundamental a derogación das reformas laborais e da negociación colectiva, tanto a do Partido Popular como anteriormente a do Partido Socialista. Mas tamén é necesario que se prohíban as empresas de traballo temporal e que se eliminen as modalidades contractuais máis precarias, como son os falsos autónomos, e que se impida a subcontratación en cadea. Outras das cuestións que motivan esta convocatoria é a defensa dos servicios públicos e a fin da política de recortes en materias de educación e de sanidade. Por iso, desde aquí, volvemos a exixir que a área sanitaria de Vigo conte con un hospital 100% público e dotado de persoal e dos medios materiais necesarios para ofrecer a todo o povo unha asistencia sanitaria universal, gratuita e de calidade. Compañeiras e compañeros, esta manifestación encádrase, como sabedes, na campaña de movilizacións que o noso sindicato decidiu impulsar para os primeiros meses deste ano. Son a continuación das manifestacións comarcais que en Vigo xa realizamos o ano pasado. O día 28 de xaneiro, milleiros de persoas acudimos á manifestación nacional convocada pola CIGA para defender o noso dereito a unhas pensións públicas. E dixemos ali e reiteramos hoxe alto e claro que non imos permitir ningún retroceso máis, que non imos tolerar ningún recorte máis, sino que ademais pasamos ofensiva como clase traballadora para recuperar os nosos dereitos. O capital, o patronal, o goberno non van ceder de maneira xentil. Non nos van a regalar nada, compañeros e compañeiras. Temos que conquistalo nós, palmo a palmo, reivindicación a reivindicación, a través da loita organizada. O noso compromiso como primeira forza sindical na comarca de Vigo é seguir alongar e intensificar as movilizacións, as protestas e os conflitos. Por iso, apostamos desde xa en que o próximo día, 10 de marzo, día da clase obreira galega, marquemos un punto de inflexión que nos permita avanzar con determinación cara a convocatoria dunha folga xeral. Toda vez que o Partido Popular, novamente, coa complicidade do Partido Socialista, non está disposto a modificar as políticas económicas, sociales e laborais con que agreden un día sí e outro tamén aos traballadores e ás traballadoras. Compañeiros e compañeiros, adiante ca loita obreira, viva Galiza Cebe Socialista! Viva! Thank you.
Chile.